que está funcionando a tope, que pasa se mañán Broncano lle pega un algo e ten que estar ingresado no hospital? Pois non hai programa. Se acabou a revuelta. Sustituirano. Sí, pero o programa ao final pero non é... xa non vai ser eso. Claro. Ao final os que van a facer iso teñenos que tratar ben a todos. Claro. Se ti non vas, eles... Pois aí está, e moitas veces eu que vexo neste mundillo é ese, como esa cousa, sabes, como se tuveras que falar ca xente que está no piso de arriba de todo, de todo. Xa. E as Torres Gemelas, mira que altas eran, É caíron. E caíron. Ai, Dios mío. A ver se non nos cae todo tenderito abaixo. Esperemos que non. Hai que falar tamén un pouco de ti, porque estamos falando do tema tele e tal, pero ti fixestes de todo na vida, e sen que houve unha época da tua vida que jodida. Si todos temos, ao final, a vida é jodida. Que pasouche todo. A mí, pasoume cada Non sei se historia. queres falar... Sí, tampouco non... Antes de dedicarte a todo isto, bueno, falastes que fostes actuador, non? Sí. Que máis fixestes? A ver, o meu chollo normalmente toda a vida foi, sobre todo os primeiros 15 anos, foi na construción. Empecé na construción con 16, por aí. Con 16 anos. Bueno, era moi típico, xente, bueno, da miña edad, da tua edad, chegar aos 16, que era, en plan, aos 16 podes deixar de estudiar e ir ou para mariñeiro. Sí, joder, eu botei pois un aniño e pico tranquilamente vivindo prácticamente non, na calle, o sea, na calle literal de todo. Con cantos anos? Con 16, 17. E como vivías? 16, 17, con 18, volví a conseguir 16, 17. E como vivías na calle? Pois mal. Non, pero como, o sea... Mal, eu estaba, che dicía, eu fui malá a currar a unha empresa que era eso, facían muros de pedra volcánica. Isto foi vivindo na calle, pero non en Galicia. Non, foi alá en Fuerteventura. E xa che dixo, eu estuvera un tempo na construción, despois ofreceranme curro nunha pizzería, eu quería escapar de onde vivía por unhas movidas que había ali dentro, e ofreceronme curro nunha pizzería con vivienda. Entonces eu fui a currar á pizzería, estaba traballando na pizzería, aos poucos meses, 2 meses ou 3 meses a pizzería cerrou. Vaya, por Dios. Me fui a la calle, a irme a la calle fuera del piso. Hostia, claro. Claro, A entonces... vivienda era porque traballabas ali. Claro, a vivienda era porque traballaba ali, menor de edad, para encontrar curro, Joder. sin tutor legal, sin meus pais alá, ni nada, misión imposible. Meterte nun sitio a vivir era imposible. Xa. Entonces, eu recordo a primeira noite que dormín fora, dormín nunha terraza dun buffet. Ainda menos mal que estabas en Canarias. Estaba en Canarias. Que ali non é frío. Non. Hai aire, me cago en diola. Xa.